Expourense acolleu a primeira reunión do Comité Organizador do 6º Congreso Internacional de Turismo e Deporte que terá lugar no recinto feiral os días 11 e 12 de decembro de 2025. Vaise celebrar de xeito paralelo e complementario a Sportur Galicia, o Salón do Turismo e Deporte Activo, que se converte agora nunha cita de carácter profesional. O pasado mes de maio este salón celebraba os seus xogos deportivos, dirixidos a promover o deporte para todos, e agora en decembro o evento centrarase no apartado máis profesional. Unha vintena de expertos que representaban a diferentes administracións, federacións deportivas, asociacións e centros de formación perfilaron nesta reunión os bloques temáticos do Congreso sobre os que se traballarán nos vindeiros meses. Baixo o lema Conectar, Compartir e Medrar, este 6º Congreso Internacional ten o obxectivo de convertirse nun evento de referencia en Galicia para concienciar do alto retorno económico e social dos eventos deportivos que ademais atendan a estrategias de atención á diversidade e sustentabilidade. Ademais, seguirá insistindo na necesidade da formación cualificada dos profesionais que se adiquen ao turismo activo.